Nós, os dinosaurios. Nados así, para isto, mentras as caras debuxadas con xiz sorrín, mentras a señora morte rí, mentras se abrían os ascensores, mentras os horizontes políticos desaparecen, mentras o mozo do súper garda o seu título universitario, mentras o peixe graxento cuspe a súa presa graxenta, mentras o sol desaparece. Nós nacemos así, inmersos nisto, nestas cautelosas garras tolas, nesta visión de ventás rotas das factorías do baleiro, nestes bares con persoas que non falan as unhas cas outras, nestas pelexas que acaban acoitaladas e tiroteos. Nacemos nisto, nestes hospitais tan custosos que sae máis barato morrer, nestes abogados tan caros que sae conta declararse culpable, neste país onde os cárceres están cheos e os manicomes pechados, neste lugar onde as masas converten a imbéciles en héroes famosos. Nacemos nisto, camiñamos e vivimos nisto, morrendo por causa disto, silenciados por causa disto, castrados, corrompidos, deserdados por causa disto, aparvados por isto, usados por isto, fordidos por isto, enloquecidos e enfermizos por isto, volvéndonos violentos, volvéndonos inhumanos por isto, o corazón ennegrecido, os dedos na busca da gorxa, da pistola, do coitelo, da bomba, os dedos na busca dun deus irresponsable, os dedos na busca da botella, da pastilla, do pó. Nacemos nesta tristeza letal, nacemos nun goberno con 60 anos de débeda que dentro de pouco non será capaz de pagar nin os intereses desa débeda. E os bancos arderán, o diñeiro non valerá para nada, haberá asesinatos sin castigo en plena rúa, haberá armas e turbas, a terra será estéril, os alimentos serán cada vez máis escasos, a multitude controlará o poder nuclear, o planeta non parará de tremer coas explosións, os androides radiativos acosaránse os uns aos outros, os ricos e os escollidos verán todo desde plataformas espaciais. O inferno de Dante parecerá un xardín de infancia. O sol non se verá nunca, será sempre noite. As árbores morrerán, toda a vexetación morrerá. Os homes radiativos comerán a carne de homes radiativos. O mar envenenaráse. Os lagos e os ríos secarán. A choiva será o novo ouro. O vento escuro terá o cheiro de animais mortos. Os poucos superviventes serán aniquilados por infeccións espantosas. E a escaseza destruirá as plataformas espaciais, o esgotamento das existencias, o efecto natural da decadencia das cousas. Entón, aparecerá o silencio máis perfecto onde xa máis escoitado, e nacerá de todo iso. O sol segue agachado aí, na espera do seguinte capítulo.